Esta camiseta ten un precio de 6 euros e a recadación, ao igual que todo o que se xenere no evento, pois vai ir destinado á Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. E nada, o que buscamos é que participe o maior número de xente. Sabemos que vai haber xente de Coruña, a Fegré, que está a sede en Coruña, vai vir un autobús dali, hai asociacións como Art for Dent que nos garantizaron que van a vir, unha nena que se chama Lúa de Pontevedra, que o seu pai corre con ela nunha cadeira de rodas, tamén nos dixeron que van a vir. Entón, queremos que sea unha festa do deporte, da diversidade. Un día da festa do deporte, que é un día para homenaxear, que é un día tamén para pasalo ben, que é un día de veciñanza, e que os pais e nais, que decía Toño que é tan importante que escriban os seus fillos, inda que sea eles participando, animando esos rapaces con estas camisetas blancas, van a facer pobo, van a facer comarca, van a facer provincia e van a facer Galicia. Entonces eu convido a todas aquelas persoas que ainda a día de hoxe non anotaron os seus fillos que os anoten, que veñan a disfrutar.